O pasado mes de setembro iniciábanse as obras para renovar a rede de abastecemento no lugar do Outeiro na parroquia Rianxeira de Taragoña. Uns traballos que, a pesar de contribuir a mellorar os servizos básicos na aldea, están a ocasionar importantes molestias aos veciños. A pista principal que dá acceso ás vivendas quedou en moi mal estado, con numerosas fochancas, grava e terra solta que nos días de chuvia discorren pola vía e mesmo chegan a anegar parte de algunhas vivendas. Pois estas obras empezaron en septiembre, que como podedes ver pola canalización da agua do Ulla e bueno, podedes ver como está a pista. Agora limparon algo, están con obras, pero isto cando chovía era unha riada continua, bache tras bache, que isto xa leva así, eu levo aquí vivindo 8 anos e bueno, é moi mal, o sea, parchaban sobre bache, pan pa hoxe, fame pa mañán. A pesar de que a situación se tornou máis grave dende que se iniciaron as obras, este veciño denuncia que xa antes o camiño se atopaba en moi mal estado, posto que o mantemento realizado nos últimos anos é insuficiente. Porque eu estou cansado de vir pola pista, bache tras bache, despois tens que pagar impostos de rodaje, pero as carreteras, a pista está como está. Fastidios amortiguadores do coche, etcétera, etcétera. Ante esta situación xa se puxeron en contacto co Concello para demandar que se pavimente a vía, pero de momento non obtiveron resposta. Eu chamei ao Concello, chamou a miña muller, dixeron que nos iban a chamar, ainda estamos esperando a chamada, isto hai 3 semanas.